A Televisión de Galicia, ou a Galega, ou a Telegaita, ou como queirades chamala. Sí, Google. O tempo. Eu non entendo o mecanismo deste programa, tanta bogada. Sí, adiante, adiante. Como estamos, ilustrísimo letrado? Con achaques, en fin. Escoite, hoxe tai unha proposta absolutamente revolucionaria. Ajá, imagino-a, pero voulle conceder o beneficio da dúbida. No, escoite, Sí. un programa de televisión, tipo concurso, que hai que conseguir palabras concretas a partir de letras que lle dan o azar. E tamén cifras concretas e exactas a partir tamén de números que lle dan o azar. Que lle parece? A ver se nos centramos, Avellán. Mire, iso xa existe. É un programa que se chama Cifras e Letras, bótano na galega, pero moitas grazas por darme a explicación porque era un programa que non entendía todo agora. Vostede pásase de listo. Vostede está falando do programa que presenta Paco Lodeiro, non sei? Efectivamente, sí. Eu non falo diso. A miña proposta é absolutamente diferente. Xa estamos co de sempre. E por que a súa proposta é diferente? Porque é novedosa. A miña proposta é que nese programa todo o mundo, dende o presentador a os concursantes, estean en pelotas. Caramba, é a idea máis prometedora que escoitei na miña vida. Ah, que sí. Imagine, os concursantes de entrada en pelotas. Paco Lodeiro, en pelotas. Miras, Que miras? miras o dos números tamén en pelotas. Rapaz. Sí. E Yolanda Castaño, que? Abogado, por favor, naturalmente a primeira. Yolanda Castaño en pelotas. Iso sería genial, pero estou seguro é unha das súas ideas fantasiosas que nunca se materializan. Non se apure que desta vez traballei o tema a fondo. Non me diga. Poña galega. Poño. Sinto, en pelotas son dúas palabras. Non é correcto. E como o conseguiu? Enorme. Teño os meus contactos. Escoite agora que vai falar Yolanda Castaño.